A vida é un gran camiño cheo de idas e voltas. Ás veces afástanos do que queremos. Outras consegue levarnos onde realmente nos gusta estar. Eu quero percorrer un pedazo desa senda chamada vida. Unha viaxe polas diferentes rutas xacobeas que cruzan a provincia de Lugo para descubrir un camiño máxico repleto de historias e encontros inesperados. Na vida transitamos por centos de camiños, aínda que os máis importantes son os que deixan pegada, os que fan que unha amizade perdure para sempre.